profundidade este tema pola súa parte. Non estamos aquí nun patio de colexio para xogar e máis. É un tema serio, é un tema de dereitos humanos. Se están vostedes tan preocupados porque as mozas de 16, 17 anos poden ter dereito a aborto, eu diría que revisasen os datos dos abortos. Porque a maioría, máis do 80% das rapazas que foron abortar foron os seus pais, en consentimento dos seus pais. E as que non foron, foi por graves temas de violencia no seu domicilio, por familias desestruturadas, problemáticas que lles impedía ir con un adulto. Si vostedes están tan preocupados porque hai esta tasa tan alta de aborto, según vostedes, póñanse a traballar para mellorar a educación sexual. Póñanse a traballar para que a educación sexual se poda dar nos colexios. Porque restringir o aborto non vai a diminuir o número de abortos, o que restringe a liberdade das mulleres. Eu, yo dixen antes e yo repito agora, si non están a favor dos dereitos das mulleres, están en contra de todos os dereitos humanos. Moitas gracias.